Parta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás na casa da Mocidade de Bergondo, dedicada a Jacinta Landa Vaz. Se te desprazas até a parroquia de Bixoi, poderás coñecer a espléndida Quinta do Cortón, na que viviu esta educadora, activista e folclorista. Jacinta nace no 1894 en Badaxoz, no seo dunha familia de clase media progresista. Xa desde nena amosa unha especial sensibilidade pola tradición oral e a música. Memoriza as cancións populares dos sitios nos que vive, para logo gravar o son nun afán para manter vivas as tradicións. Non quero que son besada, que son besada, que son besada, que si fora de onces tanto me daba. A Central Folque publicou recentemente un libro coas súas recollidas. Fórmase como mestra de crianzas xordas e cegas na Institución Libre de Enseñanza. Chega a esta casa logo de casar con Xoán Vicente Viqueira, filósofo, político e pedagogo galego. Con 38 anos queda viúva e marcha para Madrid, onde manterá unha intensa actividade. É unha das fundadoras do Liceo Un Club Femenino Español, o espazo de encontro das mulleres máis activas na reivindicación dos dereitos sociais. No estalido da Guerra Civil, Jacinta atópase pasando uns días na Quinta do Cortón con 9 nenos e nenas, as súas fillas e as doutras familias republicanas. Quedan pechadas aquí durante 9 meses, nos que sobreviven grazas á solidariedade da veciñanza de Bixoi. No 1937 consegue evacuar a estas crianzas nun barco desde o Sanatorio de Oza. Proseguirá o seu labor de protección da infancia no contexto bélico até o remate da guerra, cando se exilia a México coas súas fillas. Estivo á fronte do Instituto Hispano-Mexicano Ruiz de Alarcón, o primeiro fundado por persoas exiliadas. Bergondo en feminino homenaxea a Jacinta Landa pola súa implicación na defensa e coidado dos nenos e nenas, o seu amor pola cultura popular e o seu compromiso coa educación e a democracia.